Ben, bos días. Convocámonos hoxe ca intención de explicar a nosa posición política non solamente en relación ao debate da débeda, sino máis globalmente sobre a posición da situación actual da débeda e a posición futura con relación ao financiamento autonómico, porque ambos debates están íntimamente relacionados. En todo caso, este debate amosa, unha vez máis, o precio que temos que pagar os galegos e galegas por darlle carreira a Feijóo en Madrid. É dicir, o diñeiro que nos custa a todos os galegos e galegas decisións que foron absolutamente erróneas de quen foi o campeón dos recortes. Ser o campeón dos recortes e ser o campeón da austeridade foi malo no seu momento durante toda a última década desde que Feijóo está no goberno de Galicia. Foi negativo porque supuxo recortar en servicios que eran esenciais para o conxunto da cidadanía, dereitos fundamentais básicos, a educación, a sanidade, os servicios sociais, é dicir, un deterioro material nas condicións de vida das galegas e galegos, e todo por non acollerse a un sistema de financiamento das comunidades autónomas de carácter público como era o FLA, e cando fixo aos fondos de carácter privado, pagando un diferencial de xuros que nos valeu centos de millóns de euros que agora aínda estamos pagando. E non foi nada máis que nesta legislatura, tras a presión constante que exerceu en Marea, cando isto cambiou e acudiu xa ao Fondo de Financiamento das Comunidades Autónomas. Pero, ademais, estas decisións erróneas deste campeón dos recortes e da austeridade, simplemente por unha campaña de imaxen, que foi a campaña de imaxen máis cara da historia, nesa intención de dicir que non se acudía aos fondos de financiamento públicos, estamos pagando tamén agora as consecuencias, e Montoro pretende facernos pagar as consecuencias dos errores padecidos por Feijóo, dos errores cometidos deliberadamente por Feijóo, das decisións lesivas para o conxunto da cidadanía de Galicia que levou a cabo Feijóo. Por que? Porque Montoro pretende agora que a quita que se produza ás comunidades autónomas non afecte, no caso concreto, a Comunidade Autónoma de Galicia. Nós pensamos que iso é un error, que é unha discriminación e que, por lo tanto, non debemos de consentilo. E isto por qué? Porque se hai unha quita que está centrada naquelas comunidades autónomas que acudiron fundamentalmente ao FLA e Feijóo non o fixo, nos pensamos que igualmente debemos de ter dereito de acceso a este sistema, como despois explicará máis demoradamente Manuel Lago. A petición que lle facemos a Montoro é que non nos discrimine, señor Montoro, non nos discrimine polos errores cometidos por Feijóo, porque nós non temos por que pagar os errores e a campaña de imaxen de Feijóo para facer campaña en Madrid. Feijóo acudiu á débeda privada, tuvemos que pagar un diferencial de xuros maior que as comunidades autónomas que acudiron á débeda pública, e aínda por riba pretenden deixarnos fora deste sistema de quita. Nos consideramos que isto é injusto. Pero nós queremos ler isto, como explicará agora Manuel Lago, dunha forma moito máis amplia. En primeiro lugar, en relación á situación actual con relación á débeda, nós pensamos que a quita é impagable, o sea, que a débeda é impagable, por lo tanto, o acceso á quita é unha necesidade que tamén ven determinada por un sistema de financiamento injusto durante estes anos, e necesitamos revisar ese modelo de cara ao futuro. Por lo tanto, en relación á débeda existente é necesario reestructurar a débeda, en primeiro lugar mediante unha auditoría, en segundo lugar mediante unha reestructuración que inclúa unha quita nos termos que comentará Lago agora mesmo, e en segundo lugar, pro futuro, un novo sistema de financiamento autonómico, que implique maior corresponsabilidade fiscal e que teña acompañado unha reforma fiscal que nos homologue aos países da Unión Europea. Comenta agora mesmo Manuel o conxunto das particularidades da nosa posición. O que declarou Montoro no Congreso dos Deputados realmente ten que producir unha enorme preocupación, non? Porque o que dixo ali pon en evidencia o fracaso da estrategia orzamentaria da Xunta de Galicia nas dúas legislaturas presididas por Feijóo. O pon en evidencia porque foi en Galicia onde máis se le cortou o gasto para parecer eficientes, para cumplir cos requisitos de déficit, e agora Montoro di que esa enorme dor que sufriu a sociedade galega non só era injusta, senón que non serviu para nada. Ainda ao revés, podemos ser castigados xusto por habernos esforzado tanto no equilibrio das contas públicas, porque
si se levara adiante o Plan Montoro, Galicia pagaría 2 veces os erros de xestión da Xunta, porque hubiéramos sufrido máis recortes que ningunha, e agora Montoro premiaría as comunidades autónomas que teñen máis débeda e, polo tanto, nos castigaría a nós. É certo, vamos a recoñecelo, que a dureza dos recortes explican que Galicia sexa a terceira comunidade autónoma con menos débeda sobre PIB. É certo. Como aquí se recortou máis, a débeda se incrementou menos que en outros territorios. Pero, aínda así, baixo o goberno Feijóo, a débeda pasou de 3.800 millóns de euros a 11.200 millóns de euros. Con Feijóo no goberno, en 8 anos, a débeda se incrementou en 7.400 millóns de euros, en 9 anos. Esa cifra é o doble que nos 27 anos anteriores con 4 presidentes diferentes. Feijóo é o campeón dos recortes, pero é tamén o campeón da débeda. Feijóo fixo unha xestión desastrosa, porque nos endebedou moito e, ademais, nos endebedou mal. Porque nos anos 2012, 13, 14 e hasta metade do 15 presumiu de que Galicia, como comunidade solvente, non precisaba acudir aos mecanismos extraordinarios de financiamento das comunidades autónomas. Unha chuvia de millóns de 190.000 millóns de euros que beneficiaron a todas as comunidades autónomas e que nos, de entrada, por decisión do presidente, quedamos fora. É certo que a partir do ano 2015 esa situación mudou e agora Galicia, no ano 2016 e 2017, é a comunidade autónoma que máis acude aos fondos públicos de financiamento. A que máis. Todo aquelo de que non recurríamos á financiación pública, agora somos os que máis. Por que o fai Feijóo? Pois porque, evidentemente, vai haber unha reestructuración da débeda e se ti tes a túa débeda cos bancos quedas fora da reestructuración, se tes a débeda co Estado, estás dentro da reestructuración. Bueno, esa operación de endebedarse con bancos ten un custe en centos de millóns de euros que xa non recuperaremos nunca, pero aínda estamos a tempo de evitar a dobre estafa que anuncia Montoro, porque Montoro dixo que iba a haber unha quita para as comunidades autónomas infrafinanciadas. E iso é un autocalificativo no que Montoro exclúe a Galicia. E iso sería o colmo da estafa. Sufrimos os maiores recortes para non ter débeda e agora estamos ante o risco de que se condone a débeda e nós non participemos dese mecanismo extraordinario. Claro, eso provocou, as declaracións Montoro provocaron situación de pánico Feijóo. Pánico, porque eso pon en ridículo directamente. E entón, el plantexou unha idea que nos rexeitamos absolutamente. Feijóo dixo que non debe de haber quita da débeda pública. Ninguna. E nos decimos que eso non pode ser. Nos non estamos ni con Feijóo, non debe de haber quita, ni con Montoro, quita para as comunidades autónomas infrafinanciadas. Nos decimos que Galicia ten unha débeda pública tan alta, 11.200 millóns de euros, que resulta impagable, como o resto das comunidades autónomas. E por iso é imprescindible unha reestructuración da débeda, especialmente agora que empezan a subir os tipos de xuro, e iso colocaría en unha situación moi difícil o conxunto das administracións públicas das comunidades autónomas da Xunta de Galicia. Por lo tanto, ten que haber unha reestructuración da débeda. Esa reestructuración ten que ser equitativa, igual, sen discriminacións e sen privilexios. Esa reestructuración, como ben decía Luis Villares, ten que ter, primeiro, ser definida con variables obxectivas e ten que ter dúas componentes. A primeira é unha quita. Ten que haber unha quita da débeda pública da Comunidade Autónoma Galega. Ten que habela. Ten que ser igual que no resto das comunidades autónomas do Estado. Unha quita que permita que os orzamentos se destinen non a soportar o servizo da débeda, sino a financiar gasto público, investimento, I+D, protección á cidadanía. E na parte en que a quita non chegue, o resto da débeda co FLA,
sabedes que eso ten agora moitos nomes, o nome oficial é o Fondo de Financiamento das Comunidades Autónomas, que ten unha pata que se chama Fondo de Liquidez Autonómica, ten outra pata que se chama Facilidade Financiera. Galicia está dentro de Facilidade Financiera, dentro do Fondo de Financiamento, pero nos entendemos co concepto de FLA. A débeda que está dentro do FLA ten que metabolizarse alongando os seus prazos e reducindo o seu tipo de interés. Terminoloxía financiera sería facer débeda perpetua, levala a 50 anos a un tipo de interés algo por riba do cero, que permita que deixe de presionar a débeda sobre o orzamento da Xunta de Galicia. En síntese, estamos ante unha situación de risco porque se empezaron a subir os tipos de interés, digamos, a caída das bolsas de onte e de antonte está vinculado ao cambio na política monetaria por parte da Reserva Federal, que vai ir subindo os tipos de interés que agora están en mínimos históricos, e iso vai facer que a débeda volva a ter un elevado custe financiero sobre os orzamentos. Como ademais é unha débeda impagable, é imprescindible unha reestructuración. En Marea fai a súa proposta, nin o de Feijóo, que nega a quita, nin a de Montoro, que quere unha quita sin nós. Nós decimos que ten que haber unha quita equitativa, xusta, equilibrada e centrada en variables obxectivas que faga que sexa igual para todos. Quero decir, o calendario depende da evolución política. Quero decir, o tema da débeda e da reestruturación da débeda está incluído no informe da Comisión de Expertos creada polo Ministerio de Facenda, onde participou a Xunta de Galicia, no que Galicia tivo, por certo, un representante estupendo, que emitiu no seu informe inclúe a reestruturación da débeda. Eso vai estar dentro do debate do modelo, como ben dixo Luís, do modelo de financiamento autonómico, non se poden excluir. Por lo tanto, a pregunta é cando vai haber un debate sobre o modelo, cando se vai articular o modelo de financiamento autonómico. Nós non o sabemos, é xusto esa unha das nosas denuncias. O modelo de financiamento autonómico, que naceu por 5 anos, era 2009-2014, estamos no ano 2018. Unha das grandes irresponsabilidades que ten o Partido Popular, o goberno do Partido Popular, é non ser quen de ter un modelo de financiamento autonómico que se corresponda a realidad, porque gran parte da débeda que acumulamos en Galicia, que acumulamos outras comunidades autónomas, se debe ás ineficiencias e a insuficiencia dese modelo. Eu cambio a pregunta por unha denuncia. En Marea denuncia a incapacidade do goberno central de levar adiante unha reforma imprescindible, urxente, que nos demandamos como tal, porque con este modelo de financiamento autonómico non é posible non acumular débeda nin atender ben os servizos públicos. Nos urximos a que sexa canto antes e denunciamos a incapacidade do goberno do Partido Popular de facer esa reforma urxentísima da economía española.